60 reses de criadores de raza rubia galega participaron na mostra gandeira San Isidro de Sarria. Trouxen 12 animales, un toro, unhas vacas e unhas novillas. Presentei uns animales, penso que, bastante curiosos, con morfología bastante boa, bastante ben cuidados por meu entender e, bastante ben. A feira dedicou a xornada do domingo ao gando de carne. A mostra este ano, a verdade que foi sorprendente, despois de 4 anos de non haber tido a feira. Tuvemos onte o que é unha poxa de ganado de leite, que este ano é o récord de ventas. Conseguís unha media de 2.100 euros por pieza e incluso o récord dunha venta de unha vaca por 3.450 euros. Pareceme moi ben que volva outra vez a retomar isto para impulsar un pouco o negocio de aquí de Sarria. A 27ª edición do certame celebrouse tras un parón de 4 anos. Pasamos uns anos sin tela, agora moi ben que a tiñamos, que foi unha cousa de sempre, ten que seguir a tradición. A Deputación aportou 3 novelas da granxa provincial Galloso Castro. 2 foron sorteadas o último día. A Diputación quere insistir en que hai que tratar de colaborar co medio rural e unha feira como esta é de vital importancia para a comarca, non? Porque tanto desenvolve o que é o ganado rubio como é o ganado frisón, así como o tema dos cabalos, que tamén ten bastante tradición por esta zona. O non estar presente no recinto, o gañador ten de prazo ata o día 20 de maio para facerse coas xatas.